Bueno, eu supoño que as palabras, cando se asina un contrato, valdrán de algo, non? Eu leí textualmente os acordos. Estes acordos, a día de hoxe, están incumplidos. O informe do Tribunal da Competencia, a Comisión Nacional da Competencia, é unha excusa. O que fai falta é vontade política. En Francia e Alemanha chegaron a acordos para fixación de prezos. E, de calquer maneira, se agora non se pode, non se houbera comprometido o presidente da Xunta algo que non pode cumplir. Onde está a Comisión Nacional da Competencia cando se vende a perdas? Cando se extorsiona os gandeiros para impoñerlles precios e condicións de contrato? Onde está para evitar esas prácticas abusivas? Porque aquí quen distorsiona o mercado é o oligopolio da distribución e da industria. E aí a Comisión Nacional da Competencia non se mete. Por lo tanto, non nos veñan con leias de a Comisión Nacional de Competencia. Fai falta vontade política. Ou a teñen ou non a teñen. Ou teñen capacidade ou non a teñen. E vostedes son os principais responsables da situación do sector lácteo, como teño dito moitas veces. Demostran a falta de capacidade para axudar ao progreso deste sector. Son vostedes perxudiciais para o noso rural. Non resolven ningún problema da terra que tamén se comprometeron. Non dixeron ainda as condicións de Galicia para a política agraria común, estando sempre as pensas do que ven de Madrid. Somos autores intelectuais do fiasco de alimentos lácteos. Non crean un marco galego de negociación, deixando todas as pensas dunha lei estatal. E ao final, ni siquiera en Madrid, vostedes pintan nada. Non teñen capacidade ni siquiera para influir no Partido Popular de Madrid. Por lo tanto, vostedes serán responsables e finalmente nesta lei non se contemplan unhas cuestións que asinaron cos organizacións agrarias da distribución e ca industria. Moitas gracias.